Bos días a todos. Acabamos de celebrar a reunión ordinaria do Consello da Xunta e comparezo para dar conta, inicialmente, da situación da pandemia na comunidade autónoma cos últimos datos disponibles. Hai 111 persoas hospitalizadas por patoloxía COVID nos hospitais de Galicia, un 9,76% menos dos que había fai 24 horas. O número de persoas que están nas unidades de cuidados intensivos son 22 e o número de persoas que permanecen nos seus domicilios son 1.875, que é un 2,85% menos que fai 24 horas. O total de falecidos, 601 falecidos a este momento. Como poden comprobar, non se produciron falecidos nas últimas 24 horas. A situación, pois, é a que acabo de describir desde o punto de vista numérico. A perda das 601 a vida como consecuencia da patoloxía do coronavirus é, sin dúbida, a cuestión máis irreparable, a fractura irreversible que sufriron as familias que perderon os seus parentes. A situación, como digo, está nunha fase de contención constante e continua, a curva sigue dobrándose, estamos pois nun momento no que a patoloxía COVID tan só ocupa o 2-3%, exactamente o 5% das camas de UCI, estando disponibles, é dicir, sin pacientes, o 59% das camas de UCI nos hospitais galegos. E do mesmo xeito a patoloxía COVID tan só ocupa o 2% das camas hospitalarias e estando baleiras o 44% do total de camas hospitalarias do Servicio Galego de Saúde. Neste momento están baleiras máis de 3.273 camas, sin pacientes nos hospitais do Sergas. En consecuencia, estamos nunha situación, insisto, no que é imprescindible xa, como fixemos dende fai días, ir retomando a actividade asistencial ordinaria, ir atendendo cirúrxicamente as patoloxías prioridade 1 e ir restablecendo as axendas nos ámbitos das consultas externas e das probas diagnósticas, como con grande profesionalidade están a facer neste momento os profesionais sanitarios e non sanitarios do Servicio Galego de Saúde. O número de test realizados na comunidade autónoma ascende a 207.000 e neste momento o número de profesionais con patoloxía COVID está no entorno de 1.100 que todavía están en cuarentena como consecuencia de que aínda non se lle pode dar o alta, pero máis de 1.000 profesionais que estuveron infectados polo COVID, están dados de alta xa e están traballando con normalidade nos centros sanitarios. Dende o punto de vista de como funcionaron os servizos sanitarios durante esta pandemia, volvemos a dar os datos relevantes sobre o número de falecidos por número de contagiados. Galicia sigue sendo a comunidade autónoma cos mellores datos de España. Neste momento, Galicia está cun 6,45% de falecidos sobre número de contagiados e a media do Sistema Nacional de Saúde está no entorno do 12%, exactamente no 11,93%. E do mesmo xeito, a mortalidade por 100.000 habitantes, considerando que Galicia si dá os datos da mortalidade en residencias e o Ministerio de Sanidade aínda non fixo público esos datos para o conxunto de España, polo tanto, considerando esta comparación non homoxénea, a pesares diso, o dato en Galicia de falecementos por 100.000 habitantes está no 22,2% e a media en España sin residencias está no 58,39%. Esta é a situación que acredita que estamos nunha fase de contención e que os expertos xa nos avisan que o que lles preocupa son os rebrotes que se poden producir nos próximos meses e nomeadamente cando se crucen as enfermedades respiratorias, gripe e outras con este virus que lamentablemente non temos vacina a medio e a un prazo razonable. Por conseguinte, seguimos obrigados a extremar todas as cautelas. A única vacina que existe no mundo é a distancia física
de 2 metros entre as persoas cando estamos xuntas, cando paseamos ou cando xantamos, etc. Esa é a única vacina, a nosa responsabilidade. Mais que nunca, por tanto, hai que manter o sentidiño que mantivemos durante todo o período todo o período do pico da pandemia, e ante posibles rebrotes, ese sentidiño será a vacina máis potente e máis eficaz que podamos utilizar. No ámbito do Consello da Xunta adoptamos unha serie de decisións relativas na maioría a intentar preparar xa unha situación na que lamentablemente estamos, nunha profunda crise económica, que vamos descubrindo a medida que pasan as semanas indicadores máis preocupantes que as semanas anteriores, e que esa profunda crise económica conlevará sin dúbida xa a unha pandemia social que tamén se ve en determinados apuntes de comportamentos das familias que non teñen recursos suficientes para poder manter as necesidades básicas. Tomamos a decisión 8 concretas. A primeira é adquirir novo material sanitario por un importe de 9 millóns de euros. A segunda é adquirir un incremento do 20% de doses para a vacina da gripe, porque entendemos que este outono haberá unha demanda sustancial de persoas que queiran vacinarse contra a gripe, e así o aconsellamos xa dende este mesmo mes de maio. Tamén adoptamos a decisión de coordinar, de acordo coas criterio clínico do Comité do Servicio Galego de Saúde, a apertura das residencias da terceira idade e a apertura das residencias de discapacidade, de acordo cun protocolo específico. Por outra parte, adaptamos a alerta sanitaria que activamos no Consello da Xunta o pasado 13 de marzo, a situación xurídica e o marco competencial que corresponde neste momento, unha vez que o Goberno de España autorizou, mediante o Real Decreto Lei convalidado polo Congreso dos Deputados, que se podan realizar eleccións aos parlamentos autonómicos. En quinto lugar, aprobamos un paquete de medidas en favor das rendas baixas para facilitar o alugueiro das vivendas que utilizan, e por último un paquete de máis de 23 millóns de euros no ámbito da economía para preparar esa economía post-Covid na que levamos traballando xa dende fai semanas. En relación a outros asuntos, convenio de colaboración entre as universidades galegas e a Xunta de Galicia para poñer a súa disposición recursos de información científica en liña, partida que se incrementa un 10%, e tamén recursos de supercomputación, almacenamento de datos e comunicación a favor dos investigadores, o Centro de Supercomputación de Galicia. A tal efecto, investimos algo máis de 2.180.000 euros. Poñer recursos informativos e incrementar a capacidade competitiva das universidades, dos investigadores e dos alumnos universitarios é o obxectivo deste convenio coas 3 universidades. Páxina turística. Aprobamos a remisión do decreto de turismo activo ao Consello Consultivo para o seu análise e informe previo para a súa posterior aprobación definitiva polo Consello da Xunta. Este decreto mellora a adaptación adapta a normativa que está en vigor dentro do ano 2001. Se trata de ordenar, de coordinar, de concretar que se entende por actividades de turismo activo. Neste momento, a normativa autonómica, como digo, ten casi 20 anos, e vamos a regular con este decreto 40 actividades de turismo activo fronte ás 9 que se regulaban no decreto de 2001. Haberá novas actividades de turismo activo reguladas: mergullo, surf, montañismo, alpinismo, espeleoloxía, kayak, piragüismo, boxe en motor, tirolina, etc. Se trata, pois, de dar seguridade, ordenar exactamente cales son as instalacións posibles, dar seguridade aos deportistas e aos turistas que a utilizan, en definitiva, ir poñendo e actualizando a normativa da comunidade autónoma, en este caso a referida ao turismo activo. Dos asuntos importantes no ámbito da economía. Estamos traballando xa na era COVID, na economía post-COVID, que temos que ir desenvolvendo todos os países da Unión Europea e todos os países prácticamente do mundo.
A primeira decisión, seguimos impulsando a fabricación de produtos que sexan útiles para loitar contra o COVID e que se produzan en Galicia. A tal efecto, abrimos unha liña específica de 5 millóns de euros para subvencionar e incentivar produtos en relación co COVID que se produzan na comunidade autónoma cun importe máximo por axuda de 800.000 euros a todos aqueles produtos que como mínimo supoñan un investimento de 100.000 euros. Esta axuda poderá chegar ao 75% do investimento necesario cun máximo de 850.000 euros por proxecto empresarial para fabricar en Galicia medicamentos, produtos intermedios, ingredientes farmacéuticos, productos sanitarios, equipos hospitalarios, respiradores, roupa, protección, ferramentas de diagnóstico, desinfectantes, ferramentas de recollido ou tratamento de datos, en definitiva, todo aquilo que estamos utilizando, que temos que mercar, tanto no sector público como nas familias e nas empresas, co obxectivo de que se poda producir en Galicia este impacto na economía, produza, cando menos, un nacemento de novas empresas e de novos proxectos empresariais que podan suministrar a Galicia en tempo real os produtos que estamos todavía mercando en países moi lonxanos, especialmente China. Fixemos unha consulta previa ao mercado, hai 28 empresas seleccionadas, e dentro destas 28 empresas, 28 proxectos se poden presentar a esta convocatoria de 5 millóns de euros que se irá publicar no Diario Oficial de Galicia nos próximos días. Esta iniciativa tamén se suma a outra convocatoria, recordarán, de 2,5 millóns de euros para beneficiar a aquelas empresas que teñen que cambiar o seu sistema productivo para producir material utilizado na loita contra a pandemia. Neste caso, xa foron resoltas 14 axudas para 14 empresas por un valor de 1 millón de euros. Son dúas liñas distintas. Unha liña é para empresas que van a fabricar produtos que son utilizados na loita contra a pandemia, 5 millóns de euros, e outra liña de 2,5 millóns de euros se trata de empresas que teñen que modificar a súa estrutura organizativa interna para producir esos produtos. Xa as 14 primeiras empresas levan axudas nesta segunda convocatoria por un importe de 1 millón de euros. Seguimos traballando, pois, polo que nos refiren na Consellería de Economía, Industria e Emprego, hai proxectos moi interesantes que entendemos que van a ter unha acollida no mercado, proxectos galegos de empresas galegas radicadas na comunidade autónoma. A segunda cuestión en materia de economía é o primeiro plan de transformación digital das pequenas e medianas empresas, especialmente o comercio galego, para traballar no ámbito digital, que será un ámbito que se irá impoñendo aceleradamente nesta era económica COVID. Este plan, como digo, está dotado de 23,5 millóns de euros. Vai a mobilizar un investimento total de 40 millóns de euros. O obxectivo é facilitar aos destinatarios a reactivación e a competitividade das súas empresas. Se trata, pois, de traballar en distintos sectores, sin dúbida, PEMES e autónomos, sector do comercio, sector rural e sector da economía social. E a esos efectos poñemos a disposición estos 23,5 millóns de euros para ir preparando a venda online, para ir preparando as ferias internacionais digitais, para traballar no ámbito rural e que tamén o pequeno comercio do ámbito rural e as pequenas empresas de economía social estén preparadas para poder producir e para poder vender a través de internet. En definitiva, a economía digital chegou aceleradamente co COVID-19 e se vai a quedar na nosa forma de entender a compra, na nosa forma de practicar a compra e da nosa forma de vender nas pequenas, medianas empresas e nos autónomos en Galicia, que son a inmensa maioría do noso tecido productivo. Estos 23,5 millóns de euros se dividen en 4 convocatorias, unha convocatoria de 7 millóns de euros para a digitalización do tecido empresarial galego, moi especialmente para propoñer e implementar o teletraballo nas empresas, nas microempresas e nos autónomos, tamén para axudarlles a concretar e a coordinar os aforos que se podan producir nas súas tiendas e nos seus establecementos, para poder así cumplimentar a normativa que se vaya implementando hoxe xa en os próximos meses e anos,
E, por último, tamén, dunha forma moi especial, aquelas pequenas empresas que traballan no ámbito da economía social e moi especialmente no medio rural. Outro proxecto de 6 millóns de euros para preparar a exportar de forma digital. As feiras, como as coñecíamos ata agora, con grandes desplazamentos de miles de personas a cidades moi importantes no que se realizaba a feira, van a disminuir. E as feiras serán distintas. Serán distintas porque a realidade económica, as características e as pautas sociolóxicas de compra e de exposición irán cambiando. E por iso poñemos 6 millóns de euros para aquelas empresas que exportan, que podan facer plataformas e participar nas feiras digitais que neste momento xa se están diseñando en Europa e no resto do mundo. A terceira proposta de 4 millóns de euros se adica de unha forma especial ao comercio de proximidade para facilitar a innovación e a digitalización do comercio. Desas pequenas tendas que necesitan un canle de internet para poder vender en tempo real as 24 horas e os 365 días ao ano. E, por último, hai outra orden de 6,5 millóns de euros de un plan de digitalización para PEMES e autónomos, tamén, por suposto, aí está o comercio, orden que xa está publicada no Diario Oficial de Galicia e que xa se están presentando as solicitudes. En definitiva, hoxe, nos programas de reactivación económica que o Consello da Xunta aproba normalmente cada semana, hai outro novo programa de 23,5 millóns de euros no ámbito da digitalización do comercio, da pequena empresa, dos autónomos, sobre todo no ámbito rural e no ámbito do comercio de proximidade, así como de empresas para feiras digitais internacionais. Outro paquete, dúas acordos en materia de aluguer. 8 millóns de euros para financiar os alugueres ás persoas en estado económico e social de vulnerabilidade. Nos vindeiros días vamos a publicar unha orden de 8 millóns de euros, unha cantidade que poderá ser ampliada en función das solicitudes. Con estos 8 millóns de euros poderemos chegar a unhas 3.300, 3.500 solicitudes. Xa advertimos ao Ministerio de Transportes, o mando único a través da autoridade delegada, que esta dotación orzamentaria non vai a ser suficiente e, polo tanto, temos que ir prevendo, igual que outras comunidades autónomas, así o trasladamos ao Goberno, unhas cuantías, no seu caso, que sexan ampliables unha vez que o Ministerio de Transportes e a Xenda Urbana nos require para a publicación desta orden. Esta orden, que está dotada por parte do Goberno Central con 5,7 millóns de euros, está suplementada das poucas comunidades autónomas que de momento o facemos, chegará ata 8 millóns de euros na Comunidade Autónoma de Galicia, suplementada con créditos propios da Comunidade Autónoma. Poderán acceder a estas axudas aqueles que cumplan os requisitos da situación de vulnerabilidade, entendendo por eles dous requisitos que se deben de cumprir de forma simultánea. O primeiro, que estén en situación de desemprego, de ERTE, ou ter vista reducida a súa xornada cunha perda sustancial de ingresos. O tope de ingresos é 3 veces o IPREN, que está no entorno de 1.600 euros por unidade familiar. Isto será o requisito de renta, e outro requisito que o importe da renda do alugueiro e dos gastos básicos supoñan o 35% ou máis dos ingresos da unidade familiar. Aquelas unidades familiares que cumplan estes requisitos terán dereito a un máximo de 500 euros mensuais para financiar a renda de alugueiro da súa vivenda. A axuda concederase polo prazo no que se acredite están en situación de vulnerabilidade cun máximo de 6 meses. O máximo da axuda será de 3.000 euros durante estes 6 meses. Esta é unha decisión de ata 8 millóns de euros cofinanciada polo Goberno de España e polo Goberno de Galicia, que poñemos a disposición nos próximos días. Segunda decisión, isto financiado ao 100% pola Comunidade Autónoma. Todas as familias que estén no bono de alugueiro social non terán que pagar a renda do seu aluguer ata que finalice o ano 2020. É dicir, que dende o mes de abril ao mes de decembro todas estas familias non pagarán e será financiada cos cartos de todos os galegos, é dicir, co presuposto público da Comunidade Autónoma. Estamos falando aproximadamente de 1.000 familias que durante este ano, dende o mes de abril, non terán que
desembolsar ningunha cantidade para manter o seu bono social que anteriormente se cofinanciaba, unha parte por parte da Xunta de Galicia e outra por parte das familias. Pois ben, a Xunta de Galicia asume o 100% do custe dos alugueres das 1000 familias que están na situación de bono de alugueiro social. E isto se engade outras 3.500 familias que ocupan vivendas de promoción pública en réximen de aluguer e que a Xunta de Galicia neste caso adopta a decisión de non de prorrogar ou pospoñer o pago dese aluguer ata que finalice o estado de alarma. En definitiva, estamos falando con maior ou menor intensidade de axudar casi a 8.000 familias en Galicia que son arrendatarias e que viven en vivendas de aluguer, unhas con financiación de ata 500 euros a renda mensual, outras coa gratuidade absoluta da renda pola súa situación de maior vulnerabilidade e outras nas que acordamos pospoñer o pago de aluguer ata que finalice o estado de alarma. A volta á normalidade social, económica, laboral é imprescindible. E, en consecuencia, esta normalidade supón o dereito, os dereitos constitucionais do dereito ao voto, tanto o dereito a sufraxio activo como o dereito a sufraxio pasivo. Precisamente, na último Real Decreto Lei aprobado polo Congreso dos Deputados, previa a aprobación do Consello de Ministros, se autoriza, como saben, dende fai uns días, expresamente a poder realizar as eleccións aos parlamentos autonómicos. Con anterioridade á declaración do estado de alarma por parte do Goberno central, a Xunta de Galicia declarara a emerxencia sanitaria que inmediatamente quedou subordinada e subsumida no contexto xurídico estatal ao propio Goberno Central mando único a través da autoridade delegada, concretamente do Ministro de Sanidade. Durante todo este tempo, as decisións sanitarias foron asumidas para sí e, en consecuencia, foron retiradas ás comunidades autónomas. Sendo isto así, e considerando ademais que o Real Decreto Lei vixente, aprobado no Congreso dos Deputados, supón a posibilidade de que nos parlamentos autonómicos se podan realizar eleccións ou finalización do mandato da legislatura, o que hoxe facemos, de acordo cos informes da asesoría xurídica, é acordar que no caso de que se celebren eleccións ou cando se celebren eleccións, se deberán de adoptar as medidas necesarias para garantir a protección da saúde durante o desenvolvemento do proceso electoral. E, en segundo lugar, se promoverá a adopción de medidas coa mesma finalidade polas demais administracións públicas, tanto a Administración Central como as administracións locais, e tamén polas entidades con competencias no desenvolvemento no proceso electoral. Esta era unha declaración obrigatoria. A partir da última declaración do estado de alarma era absolutamente xa necesario activala, e o que fai o Consello da Xunta é seguir os dictámenes do Congreso dos Deputados e acreditar as nosas decisións, as decisións do Congreso dos Deputados e do Goberno Central, que mantén o mando único e mantén as competencias sanitarias baixo a xerarquía do Ministerio de Sanidade, que constante e continuamente emite ordes publicadas no Boletín Oficial do Estado que son de obrigado cumprimento para os servizos sanitarios, para as autoridades sanitarias e, por suposto, para os gobernos autonómicos. 6 acordos en materia de sanidade. Seguimos mercando mediante procedimentos de urxencia e autorizando o Consello de forma responsable. Neste caso, aprobamos unha compra de material COVID por un importe de máis de 6 millóns de euros. Seguimos comprando máscaras, seguimos comprando batas protectoras, batas impermeables, seguimos comprando luvas, seguimos comprando miles de litros de solucións desinfectantes, kits de test diagnósticos. Hoxe, por este importe, hai unha partida importante, máis de 4.300.000 mascarillas quirúrxicas. Vimos autorizar a súa compra no día de hoxe por un importe aproximado de 2,5 millóns de euros, así como outro millón de batas protectoras e
máis de 548.000 máscaras respiratorias FPP2, que son as que utilizan con carácter xeral os profesionais do Servicio Galego de Saúde. Damos o visto prace, polo tanto, a esta nova compra de 6 millóns de euros. Tamén autorizamos as compras que se fixeron durante este estado de alarma por parte das áreas sanitarias. Concretamente, na área sanitaria de Ourense, Verín o Barco, un importe de 1,3 millóns de euros de material sanitario fungible, de material de laboratorio, de vestiario e de material non inventariable. Tamén cunha cuantía de 1,2 millóns de euros autorizamos as compras realizadas na área sanitaria de Pontevedra-Salnés, tanto para adaptar espazos de mantenimento, así como para adquirir materiais de protección e diagnóstico, desenvolver o teletraballo, para servicios de limpeza e seguridade e adquisición de medicamentos e de pequenas obras de readaptación na unidade de cuidados intensivos. Todas estas compras e obras chegan a un importe de 1,2 millóns de euros. Autorizamos do mesmo xeito a compra de material de electromedicina na área sanitaria da Coruña C por un importe de 240.000 euros. Se trata de material para ampliación de unidades de críticos, para dotar de mellor tecnoloxía ao servicio de urxencias e dispositivo extraordinario de atención á emerxencia. O quinto acordo sanitario. Vamos a destinar un importe de 4,1 millón de euros para adquirir 740.000 doses de vacina antigripal, o que supón 125.000 doses máis que a pasada campaña da gripe, o que ven a concretarse nun 20% de incremento. Decidimos aumentar o número de doses debido a que a Consellería de Sanidade prevé un incremento do número de vacinacións ligado á actual epidemia do coronavirus. Certamente, cando se cruce este virus que está castigándonos de unha forma histórica co virus da gripe, estaremos nunha situación complexa, nunha situación desde o punto de vista respiratorio, desde o punto de vista sanitario, e o que require é activar xa unha compra masiva de vacina contra a gripe por un importe superior a 4 millóns de euros. Obxectivo: reducir a mortalidade, reducir a morbilidade e controlar o impacto da enfermedade. Vai a ser a primeira vez que nos enfrentamos a dous virus, o virus da gripe e o coronavirus. Vai ser a primeira vez que en outono teñamos esta presión asistencial e esta novedade sanitaria. Por conseguinte, temos que estar preparados. Todos aqueles población que lle propoñemos que se vacine, ou decimos dende o mes de maio que non o dubide. Os maiores de 65, as mulleres embarazadas, as persoas con enfermedades crónicas, o persoal sanitario, máis que nunca, deben de adoptar a decisión preventiva de vacinarse contra a gripe deste 2020-2021. Temos vos datos na última campaña de vacinación gripal, 2019-2020. Se vacinaron 605.000 galegos, o que supón un 6,3% máis que na anterior ano. 38.000 galegos se vacinaron máis na última campaña que na campaña anterior. Eso quere decir que a xente, todos nos estamos dando conta de que a saúde, e agora máis que nunca, está comprometida con esta circulación de virus, este novo virus, o coronavirus, cando entre en colisión co virus da gripe. Decía que no pasado campaña gripal, as persoas de 75 anos chegaron ao 67,33% de porcentaxe de vacinación. Son 2 puntos, máis de 2 puntos con respecto á anterior campaña. No que se refire a mulleres embarazadas, subimos 10 puntos. Se vacinaron o 65,04%, 7.654 mulleres. 1.146 máis que o pasado exercicio. En o que se refire a traballadores sanitarios, tamén subimos 5 puntos. Chegamos ao 50,93%, se vacinaron casi 18.000 profesionais sanitarios. Este ano, mercamos dose para a vacina antigripal un 20% máis. Por tanto, facemos o chamamento de responsabilidade no ámbito da prevención e da promoción da saúde pública.
E por último, autorizamos o protocolo de reactivación das residencias da terceira idade e das residencias de discapacidade. Protocolo supervisado polo Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde, onde están, como ustedes saben, os profesionais que levan traballando durante estes 2 meses, traballando con protocolos moi sólidos, protocolos compartidos, para conseguir protocolos únicos en todos os centros de saúde e en todos os hospitais da comunidade autónoma, en este caso preventivistas, especialistas en enfermedades infecciosas, médicos de medicina interna, pediatras e, sobre todo, xeriatras acaban de propoñer as consellerías que fan seu o protocolo, primeiro protocolo, para a reapertura gradual, flexible, das residencias da terceira idade e dos centros de discapacidade. Como saben, o pasado sábado o Boletín Oficial de Estado publicou, na nosa opinión de forma sorprendente, a posibilidade de reabrir os centros de día para maiores e para discapacitados. O Comité Clínico nos propuxo prudencia neste sentido. Nós non abrimos o pasado luns os centros de día para maiores e os centros discapacitados, porque nos parece unha decisión moi arriscada, bastante máis arriscada que acudir a outros lugares que de momento están prohibidos de acordo co mando único. Por tanto, o que vimos a facer hoxe é, eso sí, a darlle unha solución para poder ver os avós, as avoas, os pais ou as nais de moitísimas familias galegas que están nas residencias da terceira idade. Estamos nunha situación moi razonable no ámbito das residencias da terceira idade. Estamos cunha taxa de contagio inferior ao 1%, cifra histórica nesta pandemia de curta historia. En este momento os xeriatras xa e o resto dos médicos nos propoñen avanzar as posibilidades de visitar os nosos pais, as nosas nais, os nosos avós que están nas residencias de terceira idade de acordo co protocolo que de forma sucinta transmito a continuación. Sin dúbida o risco cero non existe e, por lo tanto, este protocolo ten riscos. Ir a visitar e entrar nunha residencia de terceira idade, o risco fundamental é para os residentes da terceira idade e tamén para os discapacitados que viven nesas residencias. Pero garantindo este principio rector de máxima protección, de prudencia, de graduación e de flexibilidade, reversibilidade, podemos e debemos, na nosa opinión, xa dar unha solución parcial, polo menos, e gradual, para poder visitar despois de 2 meses a persoas que lamentablemente quedaron ailladas e que perderon contacto físico. No ámbito telemático facilitamos tablets, teléfonos móviles, videoconferencias, pero certo verdad é que non se pudo nos últimos 8 meses visitar os nosos maiores. Pois ben, o protocolo para residencias de maiores e de discapacidade ten 2 criterios. O primeiro, para que o centro se poda abrir paulatinamente é necesario cumprir 2 requisitos. Que o centro non registrase ningún caso de coronavirus nin entre o persoal, nin entre os residentes durante os últimos 15 días. Segundo requisito, que no concello onde se sitúa o centro se registren cada día 3 ou menos novos casos de coronavirus por cada 100.000 habitantes. En o caso de que se registren, haberá que estudiar caso por caso si se autoriza ou non se autoriza abrir esa residencia. Como se abren estas residencias? En 3 etapas. A primeira etapa durará 15 días, agás nos centros con menos de 60 prazas, no que cada etapa dura 10 días. Os centros que teñan a consideración de fogar residencial ou vivenda tutelada ou comunitaria, que son, como saben, os de menor tamaño, poderán comenzar a reactivación directamente na fase 2. Para pasar dunha etapa a outra, será necesario que o centro conte cun informe favorable da autoridade sanitaria. Por lo tanto, é a autoridade sanitaria a que autoriza que unha residencia de terceira idade ou discapacidade poda pasar de unha etapa a outra etapa, así ata completar as 3 etapas e volver á actividade ordinaria. Primeira etapa. Na primeira etapa volverá a estar permitida unha visita por semana e sempre con cita previa.
a ese maior que está residindo, a ese discapacitado que está residindo na residencia. Tamén, nesta primeira etapa de 15 días ou de 10 días, e a residencia de menos de 60 residentes, poderán realizarse paseos en grupos dun máximo de 5 persoas na contorna da residencia cunha distancia non superior a 1 kilómetro. Tamén se poderán facer paseos nas zonas verdes da propia residencia, respetando, lóxicamente, as medidas de higiene e, sobre todo, a medida de distanciamento físico. Dentro do centro estarán permitidas as actividades individuais ou en grupos de máximo de 10 persoas. En esta fase tamén volverán a activarse os ingresos de novos residentes nas residencias, sempre que teñan unha PCR que confirme que non están contaxiados 3 días antes da súa entrada no centro. As residencias que cumpran as condicións que acabo de formular poderán comenzar a etapa o vindeiro luns 18 de maio. Por tanto, hai unha boa noticia. Espero que se utilice co rigor de sempre, co sentidiño o que estamos acostumbrados os galegos. Segunda etapa. Neste caso, xa os residentes poderán recibir 2 visitas por semana con cita previa, e as persoas autónomas poderán realizar saídas á farmacia, ao banco, propoñemos nas primeiras horas da mañá, en lugares aínda que exceda de 1 kilómetro da propia residencia, e nas franxas horarias previstas no caso das cidades, e no caso de vivir en parroquias ou en lugares de menos de 5.000 habitantes sin franxa horaria, aínda que propoñemos que se fagan, se é posible, a primeira hora da mañá. E por último, na terceira etapa, se poderá recuperar por completo o réximen de visitas co que contaba cada residencia. Haberá, por suposto, protocolos, como se fan as visitas, en que sala se poden visitar, a distanciamento físico entre o familiar e o residente, poderán sair a contorna urbana, evitando aqueles lugares que se concentren o maior número de persoas. Bueno, estas son as 3 etapas. Empezamos coa primeira xa, o próximo 18 de maio. A partir de aí iremos cada 15 ou cada 10 días abrindo estas etapas ata concluir coa apertura completa das residencias da terceira idade. Se nunha residencia aparecese un caso positivo, teríamos que suspender a reactivación e volveríamos a confinar as persoas contaxiadas seguindo o establecido polo protocolo. Nos vindeiros días tamén pactaremos co sector unha data de consenso para abrir os centros de día para maiores e para discapacitados. A pesar de que estamos autorizados dende o pasado sábado, nos non vamos a facer eso de forma improvisada, e os xeriatras e o resto de personal sanitario nos advirte que moito cuidado con este tipo de decisións que a nós nos parecen improvisadas. O protocolo de reactivación das residencias tamén regula o reinicio dos servicios de atención temperá e outros servicios terapéuticos dirixidos a persoas maiores ou persoas con discapacidade. Estes servicios poderán comenzar tamén dende o vindeiro luns, 18 de maio, establecendo, eso sí, un sistema de cita previa, no que estean na sala ao mesmo tempo só a persoa usuaria e o profesional que o atende. Isto é o límite. Por lo tanto, vamos a ver se somos todos capaces de ir abrindo a zona máis vulnerable, sin dúbida, de toda esta pandemia, que son as residencias da terceira idade e as persoas con discapacidade. O número de residencias que cumplen xa a día de hoxe todos os requisitos para poder pasar a fase 1 é 82,8% de residencias. É dicir, 388 residencias ou centros de maiores de discapacidade, o 82,8% poderán xa empezar a recibir visitas unha por semana a partir do próximo luns 18 de maio. En consecuencia, eu espero, insisto, que cuidemos os nosos maiores ao máximo, porque se volve a haber un positivo na residencia, volvemos a ter que pechar a residencia. Volvemos a ter que confinar a todos os residentes, volvemos a ter que impedir a todas as familias poder ir a ver o seu maior, e, polo tanto, estamos falando de cousas moi serias, as que, nas cousas serias, hai que aplicar decisións drásticas. Isto é todo. Eu espero de sexo, non lles oculto a nosa preocupación, pero levamos traballando neste protocolo durante varias semanas,
nos parece que estamos en condicións de poder facelo. En o caso, insisto, de que se perciba un só contaxiado na residencia, volveremos a pechala, sabendo que isto vai a producir, sin dúbida, disgustos e decepcións por parte do resto dos residentes e, por suposto, tamén por parte das familias. Pero entendemos que esa nos obriga, polo menos durante os próximos meses. Muchísimas grazas. Hai preguntas? Muy bien, quedo a disposición. Buenas tardes. La sexta, ¿cuándo serán las elecciones? Es una pregunta tan concretamente formulada que sería bueno tener una respuesta concretamente formulada también. En este momento no estoy en disposición de dar esa respuesta con el día exacto. Sí, reitero que después de llevar trabajando 8 semanas en la pandemia, ver cómo la pandemia ha ido fluyendo, cómo estamos en el mejor momento de esa pandemia desde el punto de vista epidemiológico, desde el punto de vista sanitario, cuando tenemos la mayor infraestructura sanitaria sin utilizar en toda la historia de los servicios sanitarios en Galicia, y escuchados los expertos de infecciosos, de urgencias y de unidades de cuidados intensivos, entendemos que debemos de valorar un escenario de poder producir las elecciones, de poder celebrar las elecciones en el momento más próximo posible, considerando que no estamos autorizados para convocar elecciones 15 días antes o 20 días antes de que se celebren, considerando que es obligatorio 54 días para su convocatoria. Entendemos, pues, que la convocatoria de esas elecciones debe de realizarse en los plazos más breves posibles. Y a partir de ahí, en ese contexto, daremos a conocerlo también en los plazos más breves posibles. Hai varias sobre esta temática. A cadena SER di que a oposición se ha ido en encontro de onte coa sensación de que vai convocar o 12 de xullo e pregunta se están no certo. Bueno, evidente, onte tuvemos unha reunión cos partidos, con 6 partidos políticos que concurren ás urnas. Hai outro partido que se lle notificou e que non compareceu. Bueno, podemos concretar que hai 3 partidos que están de acordo en seguir os criterios dos expertos sanitarios, que son o Partido Mayoritario, o Partido Popular de Galicia, tamén En Marea e Ciudadanos, e hai outros 3 partidos que están en desacordo con seguir os criterios dos expertos sanitarios, que son o Partido Socialista, o Bloque Nacionalista Galego e Podemos. Na actual configuración da Cámara, se sumamos a representación dos partidos que están a favor de facer as eleccións de acordo cos expertos e os que non acreditan seguir o criterio dos expertos, estaríamos con 46 diputados ou diputadas a favor de respetar o criterio dos expertos, é dicir, de convocar no prazo máis breve posible, e 29 escanos diputados en contra de seguir ese criterio. Bueno, eso é o resumen desde o punto de vista numérico. Sorpréndeme algunhas cousas, por suposto, porque pregúntome, se dixera que non vou a convocar eleccións até que remate a legislatura, seguro que sería acusado de aferrarme ao poder, con independencia de que os expertos aconsellen convocalas o máis axiña posible. Se situar as eleccións en setembro en contra do criterio dos expertos, se me diría que estou actuando de unha forma frívola e irresponsable. Se os expertos din que mellor canto antes, pois os partidos xa me dixeron onte o que opinan. O que non me dixeron é cal é a súa alternativa. Por conseguinte, bueno, non me sorprende que estén en contra de calquera decisión de convocatoria electoral, porque levo 4 convocatorias electorais en Galicia. En as 4 convocatorias que fixen, os partidos da oposición, estos 3, sempre estuveron en contra, con independencia da data elexida para celebrar as eleccións. Pero o que sí me chama a atención é que os partidos políticos, estos 3 partidos políticos en Galicia, vayan contra os seus propios actos, porque estos partidos políticos votaron a favor, no caso do PSOE e de Podemos, ou se abstiveron, no caso do BNG,
cando o Goberno de España e o Congreso dos Diputados autorizou dunha forma explícita a celebración das eleccións aos parlamentos autonómicos e, ademais, se obriga o Goberno Central a facilitar esas eleccións no ámbito do Servicio Público Postal, Correos, e tamén no ámbito dos fedatarios públicos no ámbito da delegación de voto. Por tanto, a mí me sorprende moitísimo que vayan contra a propia normativa que eles aproban. É sorprendente que unhos partidos políticos que aproban unha normativa se consideran responsables e outros partidos que valoramos aplicar a normativa que eles aproban nos chamen irresponsables. Pero é como está a situación neste momento. Por tanto, eu no mesmo xeito que lle dixen os partidos políticos, espero anunciar a decisión que me corresponde despois de valorar e de reflexionar nos próximos días cale no que creo eu que os galegos corremos menos riscos para exercer o noso dereito constitucional a votar e a elexir un parlamento que saia das urnas, toda vez que este parlamento está disolto dende abril e toda vez que a legislatura sí ou sí remata despois do verán. E nesta circunstancia espero asumir esta decisión só marcado pola responsabilidade como presidente da Comunidade Autónoma e só marcado polo criterio dos expertos nunha pandemia na que inevitablemente vamos a ter que votar, porque haberá virus en xullo, en agosto, en setembro, en outubro, en novembro, en decembro e no próximo ano. Supoño que nadie aceptaría que utilizando o virus haxa un presidente da Comunidade Autónoma sin legitimidade para presidir a Comunidade Autónoma porque tiña finalizado o seu mandato de 4 anos. E como pretendo que o presidente da Comunidade Autónoma sexa un presidente legítimo, creo que as urnas deben de legitimar aquel ou aquela que os galegos queran que sexa presidente da Comunidade Autónoma para os próximos 4 anos. La agencia EFE se refiere al acuerdo firmado entre los grupos para el funcionamiento de la Diputación Permanente, en el que se establece que usted comparecerá cada 15 días en el Parlamento. Apunta que el portavoz de su grupo, Pedro Puy, consideraba esta misma semana que en caso de que haya una convocatoria electoral, ese acuerdo quedaría sin efecto. A usted le tocaría de nuevo comparecer la próxima semana. ¿Va a hacerlo? Yo creo que a pregunta está tan ben formulada que a resposta está dentro da propia pregunta. O acordo que suscribiron os grupos e corresponde aos grupos aplicalo e interpretalo, dado que son eles os autores do acordo, e, en consecuencia, o resto da pregunta se pode contestar unha vez coñecida ou non a convocatoria electoral. Por tanto, a pregunta está tan ben formulada que a resposta está incluída no enunciado da pregunta. Ciencia, en que circunstancias decidiría volver a suspender as eleccións polo risco de rebrotes? Manexa cifras concretas? Evidente que estamos ante unha situación absolutamente nova. Se van a poder celebrar as eleccións xerais nunha situación xa normal? Probablemente non. Podremos celebrar as eleccións municipais próximas nunha situación normal? Probablemente non. Poderemos volver a celebrar unhas eleccións democráticas en España, en Europa, en Estados Unidos, noutros lugares do mundo, en situacións que viñamos considerando como normais? Pois probablemente non. Lamentablemente lle corresponde, neste caso, a Comunidade Autónoma de Euskadi e a Comunidade Autónoma de Galicia innovar en España como se deben de facer unhas eleccións nunha situación non previsible, nin prevista. E o primeiro que temos é que decirlle a xente cal é o mes menos malo ou cal é o período de menor incertidume dentro da atmósfera de incertidume que vamos a vivir. E, por suposto, non ocultar que o virus sigue aí e que vai a seguir aí e que veu para quedarse na mentras non teñamos unha vacina probada, eficiente e producida en cantidades de toneladas de ese principio activo que toda a comunidade científica está esperando. A vacina non é para 10 ou para 15 millóns de persoas. A vacina é para miles de millóns de persoas.
Por tanto, nin a temos, nin a vamos a ter nos próximos 12 meses, nin sabemos que capacidade productiva necesitaríamos ter instalada para poder facilitar a vacina a toda a población, nin sabemos unha cousa non menor, que non sabemos se a poboación vai a vacinarse ou vai a dubidar sobre a aplicación da vacina, porque ese fármaco nunca se utilizou, ou polo menos todo parece indicar que estaremos ante un novo fármaco, con consecuencias e con efectos secundarios que aínda non coñecemos. Por tanto, estamos nunha situación absolutamente nova. Claro que temos que estar preparados por se hai un rebrote, fundamental. E por eso temos que guiarnos polo que os expertos nos indican. Os mecanismos para votar, pois temos que concretalos. Por suposto, hai un principio básico que vai inspirar calquer mecanismo para votar, sexa cando sexa a votación, que é a distancia física. Pero do mesmo xeito que estamos acudindo ás terrazas, do mesmo xeito que estamos acudindo aos supermercados, que estamos acudindo ao traballo, que paseamos pola calle, pois ir a votar é unha cuestión que está dentro de esta normalidade que estamos adquirindo semana a semana a inmensa maioría dos cidadáns de España, nomeadamente os galegos e os vascos, que estamos nunha fase mellor que outras comunidades autónomas. Por tanto, todo o que queira ir a votar, temos que buscar a fórmula para que vaya a votar de forma segura. Ese obxectivo fundamental que vai a inspirar no momento en que se produzan as eleccións autonómicas en España, e supoño que calquer tipo de elección que se produza en España nos próximos anos. A seguridade no exercicio a ese voto é fundamental para que podan celebrarse coas maiores certidumes posibles. Nos diario, a vista dos informes encargados a facultativos e do informe elaborado pola Consellería de Sanidade para fixar a data electoral, onde se fala dun posible rebote da pandemia pola consecuencia da chegada a Galicia de cidadáns de outra parte do Estado, pregunta que medida está adoptando a Xunta para evitar facer fronte a esta situación e se contemplan entre elas a posibilidade de solicitar o peche de Galicia para evitar o contagio por vía externa a que se refiren os informes. Mire, o peche da comunidade autónoma se ten que facer no caso de que esteamos falando de outras comunidades autónomas nos que a situación epidemiolóxica non permite sair desas comunidades autónomas. Si hai comunidades autónomas que están en unha situación que non permite sair dese ámbito territorial, nós, dende logo, que vamos a pedir é que tampouco se lles permita vir á comunidade autónoma galega. Supoñemos, porque senón estaríamos xa nunha pandemia económica e social sin precedentes, que se non podan vir boa parte do turismo nacional, si pode vir unha parte importante de turismo nacional á comunidade autónoma galega. Estou convencido que o turismo internacional probablemente non veña, pero casi o 80% do turismo que recibe Galicia é turismo nacional. Si ven de comunidades autónomas con situacións epidemiolóxicas factibles e compatibles coa de Galicia, entendemos que deben de vir. Si a súa situación é incompatible coa de Galicia, nós entendemos que non deben de vir. Pero, por suposto, que os hoteles, a restauración, non lle podemos decir que aquí non pode vir nadie, en ningún caso, aínda que cumpla os mesmos parámetros sanitarios que cumprimos os galegos que vivimos dentro. Por tanto, unha das razóns que os expertos acreditan como unha razón determinante de por que é mellor antes que despois do verán esta razón, que é o movimento de turismo interior que se vai a producir as comunidades autónomas máis seguras, e tamén non nos esquezamos de miles de personas propietarias de vivendas en Galicia que viven fora e que durante o verán queren utilizar a súa propiedade que teñen na comunidade autónoma. Por tanto, estou convencido que nin o goberno central nin o goberno autonómico vamos a actuar en contra dos criterios de seguridade epidemiolóxica que se van a aplicar no mes en que se produzan as eleccións. Esos criterios estarán sometidos ao mando único, que neste caso será o goberno central, e no caso de que estean delegados xa na comunidade autónoma e que volvamos a recobrar as competencias, así exerceremos con esa responsabilidade e con ese común denominador. A xente que ven de comunidades autónomas cunha situación epidemiolóxica que non acredite a mesma situación que Galicia, na nosa opinión, non deberían de entrar na comunidade autónoma de Galicia. Ese é o noso criterio.
Ao contrario, aqueles que sí estén en situación similar, e entendemos que non podemos impedir que veñan ás súas casas ou que veñan a utilizar as nosas praias, os nosos ríos ou os nosos hotéis. Faro de Vigo, ¿cuándo anunciará la fecha de las elecciones? Y, por otra parte, ¿mantendrá el estado de emergencia sanitaria en Galicia hasta que se celebren los comicios? Acabamos de adoptar un acordo no Consello da Xunta no que xustamente nos pronunciamos ao respecto. O estado, a situación de emerxencia sanitaria que adoptamos o 13 de marzo foi posteriormente subsumida polo estado de alarma que adoptou o Goberno Central. E dende as últimas 8 semanas o mando único decidiu considerar a autoridade delegada exclusivamente o Ministerio de Sanidade. E, en consecuencia, nas últimas 8 semanas, todas as decisións sanitarias que afecten a Galicia están resididas no Ministro de Sanidade. Por tanto, temos que axustar o estado de emerxencia sanitaria a esa vocación de competencias que o Goberno Central leva facendo durante 8 semanas. En esas 8 semanas, e durante ese marco xurídico estatal, o Goberno Central, con validación no Congreso dos Diputados, dice que se poden celebrar eleccións aos parlamentos autonómicos e que o Goberno Central axudará a que se produzan esas eleccións. Por tanto, nese contexto é no que nos temos que mover. A situación sanitaria en Galicia está intervida polo Goberno Central. No caso de que volvamos a ter as nosas competencias, acabamos de adoptar un acordo no Consello da Xunta onde decimos que no momento en que se celebren as eleccións, se a competencia da comunidade autónoma, se adoptarán todas as medidas sanitarias necesarias para facilitar o dereito constitucional ao voto. É o que acabamos de aprobar neste momento no Consello da Xunta, que acabo de facer referencia a ese acordo. Precisamente en relación a esa medida, pregunta si también ha deliberado con los consejeros sobre los informes que apuntan a que el 12 de julio es la mejor fecha para convocar y si les ha trasladado ya una fecha concreta o aún tiene que tomar la decisión. As deliberacións do Consello da Xunta son segredas, non porque o digo eu, senón porque o dice a legislación. Unha cousa son os acordos que temos que dar conta aos medios de comunicación, por suposto, pero as deliberacións do Consello da Xunta sobre cuestións que non afecten a acordos son segredas e a competencia para convocar as eleccións estatutariamente e corresponde ao presidente da Xunta de Galicia. Por tanto, nós intentamos, e podo asegurar que cumprimos sempre a legislación na comunidade autónoma, xa sexa a legislación electoral ou calquer tipo de legislación específica de outro eido. La Voz de Galicia, el PNV, propone una campaña de una sola semana. ¿Qué le parece a usted? Y si cree que debe quedar abierta por decreto la posibilidad de una nueva suspensión en julio por si las condiciones sanitarias lo recomiendan. La campaña será diferente, sin dúbida. A campaña electoral clásica non poderá facerse, porque os tempos das campañas electorais clásicas xa pasaron, por lo menos durante os 2 próximos anos. Temos que facer unha campaña electoral distinta, sí, sin dúbida. Temos que facer, na nosa opinión, unha campaña electoral moito máis curta, sin dúbida. Temos que preocuparnos prioritariamente da saúde da xente, sin dúbida. Os actos masivos non se van a poder realizar, por suposto. E, en consecuencia, me parece absolutamente acertado esas reflexións que comparto ao 100%. Sobre si hai que buscar datas alternativas dentro da legislatura, no caso de que non se poderan producir na cita electoral que definitivamente o presidente de cada comunidade autónoma considere como tal, creo que é un criterio de prudencia. Porque volvemos a reiterar, non é que se convoquen eleccións no seu momento porque lle peta o presidente autonómico, é que non ten máis remedio que convocalas. É que se non as convocara estaría prevaricando. Se non convocara unhas eleccións e intentara que se produzan antes de que finalice os 4 anos de mandato, estaría nunha situación de ilegalidade. Cuestión distinta é que, cumplindo o deber de convocar as eleccións, no caso de que estas non se podan producir, entón ese presidente que cumple a lei
debería de volver a suspender as eleccións. E así o fixemos o 5 de abril. O 5 de abril tiñamos que votar. Convocamos unhas eleccións en febreiro. E en marzo suspendín as eleccións previa consulta cos partidos políticos no exercicio das miñas competencias. E como agora teño a obriga legal de convocar esas eleccións, que lle podo asegurar que non teño ningún interese en participar nunhas eleccións nesta situación, pero non podo elexir. E non podo elexir porque si sobrepaso o mandato estaría nun suposto de ilegalidade, en un suposto de presidente ilexítimo dunha comunidade autónoma. Eu creo que Galicia ben merece ter un presidente lexítimo como calquer outro territorio de España ou calquer sociedade democrática. Por tanto, esta é a situación na que estamos e temos que prever todo, unha campaña diferente, prever tamén, si falla a posibilidade de convocatoria electoral para o día concreto, que outros días posteriormente se poderían realizar, porque esa é o mandato imperativo que temos os demócratas. Os parlamentos non poden estar disoltos e os presidentes autonómicos non poden manter o seu mandato máis aló dos 4 anos regulamentarios. Se un presidente co Parlamento disolto sigue mantendo o seu mandato sine die, estaría nunha situación alegal. Nadie, entendo eu, que quere estar nunha situación alegal. ABC, en que medida compasará a súa decisión a que adopte o Lehendakari Íñigo Urkullu? Agardará que se aclare tamén a situación no País Vasco, onde parece que previamente se levantaría a emerxencia sanitaria? Nos, volvo a reiterar que a nosa emerxencia sanitaria acaba de ser modulada por acordo do Consello da Xunta no día de hoxe. O digo para que quede claro. Que si se pode coincidir ou non co País Vasco, é evidente que os mesmos criterios de prudencia e de certeza sanitaria son os que escoito do Lehendakari e de bastantes líderes políticos vascos. Sorprendentemente, eu espero que os socialistas vascos non escoiten o que dice aquí o secretario xeral dos socialistas en Galicia, que acaba de decir onte, de forma reiterada, que celebrar eleccións cando os socialistas vascos dicen que hai que celebralas é temerario. Eu espero que se tomen a broma este tipo de declaracións do secretario xeral dos socialistas galegos, porque non só un insulto aos expertos, senón que tamén é un insulto a todos os seus compañeiros de Euskadi. Pero, insisto, así está a situación política galega. Por tanto, nós pensamos que a mesma situación que se atopa o Lehendakari, me atopo eu, ante a necesidade imperiosa de cumprir as leis e a necesidade imperiosa de buscar a data de menores incertidumes para intentar ensayar unha convocatoria electoral definitiva. No primeiro intento non foi posible, veremos a ver se é posible no segundo intento. Alerta digital, ¿cree usted que el estado de alarma se puede usar de parapeto para impedir protestas de los ciudadanos en la calle en contra del gobierno? Y en este sentido, ¿qué opina de las órdenes que recibe la policía de dispersar estas protestas? Pero yo sigo opinando que un estado de alarma permanente en nuestro país es absolutamente un atípico constitucional. Sigo pensando que el gobierno central ha tenido tiempo para no utilizar el estado de alarma y reformar, si fuera necesario, la Ley Orgánica de Salud Pública, y sigo pensando que al gobierno central los grupos de la oposición le han dado un cheque en blanco sin condiciones durante las últimas 8 semanas. Y creo que ya es hora de que el gobierno central deje de utilizar un cheque en blanco sin condiciones y ejercite sus competencias sin tener que extremar la Constitución en un estado de alarma que ha sido absolutamente excepcional desde el año 78. Nunca vivimos una situación así. Nunca. Nunca se ha impedido una manifestación en la calle. Una manifestación previa notificación a la delegación del gobierno correspondiente.
Y por lo tanto, como estamos viviendo una situación excepcional, es bueno que la situación excepcional se refiera a la sanidad y no a los derechos civiles de los ciudadanos, que vivimos en una sociedad tan democrática y tan respetuosa como la sociedad española. Sí. La región ve factible que desde el lunes los núcleos de menos de 10.000 habitantes puedan tener libertad horaria, lo cual solo limitaría, por ejemplo, en la provincia de Ourense al núcleo de la ciudad. Mira, a mí me gustaría poder contestar esa pregunta con el rigor que requiere para las miles de personas que viven en la provincia de Ourense, que son mayoritariamente que viven en núcleos de menos de 10.000 habitantes. Pero tengo que decir, por ser honesto, que yo no puedo contestar esa pregunta porque desconozco cuáles son los criterios que va a utilizar el gobierno central para poder pasar a la fase 2 o para cumplir el compromiso que asumió el presidente del gobierno de que en el ámbito rural hubiese especificidades concretas que pudiesen mantener los ciudadanos que viven en esos núcleos. Más de 250 ayuntamientos en Galicia no tienen un solo infectado en los últimos 14 días, que es el periodo de cuarentena de esta pandemia. No tiene ningún sentido que a esos 250 ayuntamientos se le aplique el mismo régimen que se le aplica a cualquier otro territorio que sí tiene infectados. Y lo que está ocurriendo es que en el ámbito rural el gobierno central está absolutamente desaparecido. Está mucho más preocupado por lo que ocurre en Madrid o en Barcelona que por lo que ocurre en los miles de pueblos que conforman el resto de comunidades autónomas y que conforman España. Pero lamentablemente, insisto, yo no conozco esos criterios y por consiguiente no puedo informar con la seriedad y el rigor que esto merece. No le puedo contestar. Si la pregunta es si yo estoy de acuerdo en que aquellos ayuntamientos que lleven en los últimos 14 días sin contagios no tengan que esperar las distintas fases que el gobierno central ha diseñado para el conjunto de los territorios, mi respuesta es que sí. No tiene sentido tener que esperar las distintas fases en aquellos que llevan 14 días sin ningún contagio en su ámbito territorial. El diario.es, os informes que baralla o seu goberno falando rebrote producido pola chegada de veraneantes no mes de xullo, prevé a Xunta impor unha cuarentena aos turistas que veñan este verán a Galicia para evitar máis mortes. E por outra parte, cal é a súa valoración sobre Isabel Díaz Ayuso? Cree posible que Ayuso convoque eleccións ao igual que vostede o próximo luns? Eso sí que é unha pregunta novedosa. Non teño nin idea de que un presidente autonómico que non sexa o Lehendakari esté pensando en celebrar eleccións. Por lo tanto, lle corresponderá á presidenta da Comunidade de Madrid ou calquer outro presidente que se nos ocurra si vai ou non convocar eleccións. Non teño ninguna información ao respecto, nin teño tampouco información como para poder motivar esa decisión, que entendo que lle correspondería á presidenta da Comunidade de Madrid tomar esa decisión, pero non me parece a min que haxa condicións que obliguen a esa convocatoria, insisto, dende a pura opinión ou comentario, que non dende unha posición política concreta. En relación de si debemos ou non debemos confinar a xente e prohibir as entradas nunha comunidade autónoma, eso non é unha competencia dun presidente autonómico. Os presidentes autonómicos non podemos pechar nin aeroportos, nin portos, nin autovías. Eso é unha competencia exclusiva do goberno central. Cadena Ser, moléstalle que Pablo Casado utilice Madrid como exemplo en lugar de Galicia como modelo de xestión desta pandemia? Pois a verdade é que non coñezo exactamente cales son esas manifestacións do presidente do Partido Popular. A mí me parece moi ben que anime e que prosiga animando as autoridades de Madrid, tanto a presidenta da Comunidade de Madrid, o seu goberno, e o alcalde de Madrid, porque sufriron o indecible. E porque intentaron por todos os medios salvar vidas. E porque non ocultaron a situación dramática que viviron miles e miles de familias nesa comunidade autónoma. E porque souberon pedir axuda, e porque souberon recoñecela, e porque agora o que nos dicen é que se necesitamos material ou necesitamos algún tipo de axuda logística, sanitaria,
están a disposición de intentar devolver as mostras de solidaridade que houve noutras comunidades autónomas, xa sexa Galicia ou outras como Andalucía ou outras que prestaron material á Comunidade de Madrid no momento da profunda crise sanitaria. Europa Press, no eido educativo da conciliación, pregunta se vai deixar a Xunta a liberdade aos centros educativos privados para decir se abren para menores de 6 anos e que vai pasar coas garderías, se abrirán ou non. Bueno, neste momento podemos comprobar como hai distintas varas de medir por parte do goberno do mando único. Bueno, en este momento todavía non se pode ir a pescar a un río, pero, sin embargo, non se regula que vai a pasar na educación. Neste momento se teñen regulado cando unha persona pode ir a unha terraza, pero o goberno central non quere regular cando unha persona debe de ir a clase. España volve a ser un dos países que primeiro abre determinadas instalacións de restauración e despois os colexios. E iso é cando menos como para preguntarnos se realmente o goberno central asume as súas responsabilidades exclusivas en materia de educación, as que as ten. O resto as teñen as comunidades autónomas. Cal é o noso posicionamento? O noso posicionamento é seguir as decisións do mando único. As comunidades autónomas non podemos abrir os centros educativos mentre non estemos en fase 2. En segundo lugar, de acordo co mando único, unha vez que estemos en fase 2, podemos abrir de forma optativa para os alumnos. Que vai a facer Galicia? Nós, no caso de pasar a fase 2, creemos que é bo que se reincorporen os alumnos e as alumnas que finalizan o bacharelato e teñen que presentarse ante a selectividade, e os alumnos e as alumnas que finalizan o grado medio ou superior de formación profesional. Considerando que non hai ningún criterio, senón que cada comunidade fa o que lle pete no ámbito educativo, o cual, insisto, é sorprendente. Xa me gustaría ter esa mesma autonomía para outros ámbitos de menor trascendencia. Pois nós o que estamos neste momento é sopesando que facemos coas escolas infantís de 0 a 3 anos. Por qué? Porque hai unha discusión rica, intensa e moi importante entre distintos especialistas pediatras que consideran que sí se debe abrir, que sí se pode abrir, que os nenos teñen unha capacidade de contagio inferior ao 0,7-0,8% e que desde o punto de vista educativo, desde o punto de vista de socioloxía dos nenos e da súa relación entre sí sería razonable abrir, e despois hai outros pediatras que están en contra ou que matizan esa proposta. O que vai a facer Galicia é ver se pasa a fase 2 e previamente consultar cos pediatras que entendemos son os que nos están asesorando cal é a súa proposta sanitaria. E isto é o que vamos a intentar discernir nos próximos días. Considerando que ata fase 2 entendemos que non podemos tomar esa decisión, pois esperaremos a esa fase para tomar a decisión no seu caso. No ámbito educativo, insisto, temos claro e vamos a propoñer aos alumnos que se reincorporen de obter a fase 2 de forma optativa para o segundo de bacharelato previo á selectividade e para tamén o último curso de ciclo medio e de ciclo superior de formación profesional. Nos queda por tomar a decisión en 3º e 3 anos, que a tomaremos se chegamos a fase 2 despois de escoitar aos pediatras que están na Comisión Clínica do Servicio Galega de Saúde. Informativos Telecinco refírese á reapertura das visitas ás residencias de ancianos e indica que el gobierno central non las contemplaba hasta la fase 3. ¿Por qué han adelantado esta medida? Nosotros, después de escuchar al Comité Clínico del Servicio Gallego de Salud, creemos que si esta residencia lleva 15 días sin ningún positivo, si esta residencia está en un ayuntamiento sin contagios, es razonable no abrirlas, insisto, sino dejar que un familiar pueda visitar una vez a la semana a un residente. Entendemos que eso lo podemos hacer en esta fase. Nos han autorizado el Comité Clínico del Servicio Gallego de Salud y entendemos que eso es compatible
con las decisiones del mando único. Piénsese que llevamos 8 semanas, 2 meses, sin que un hijo pueda ver a su padre, y lo que es mucho peor, sin que un abuelo o un padre pueda hablar y ver a su familia. Sin esa residencia no hay ningún positivo. Si llevan 15 días sin ningún caso, si ese virus no está en la residencia, ni en los mayores, ni en los trabajadores, entendemos que una visita a la semana es algo proporcionado y algo razonable e incluso sanitariamente saludable. Y en el caso de que dé un positivo, una residencia, dentro de unos días, volveríamos a confinar y volveríamos a cerrar. Por tanto, nosotros tenemos un protocolo, el Gobierno Central no conocemos el protocolo de las residencias porque no lo ha emitido, nosotros sí tenemos un protocolo avalado asistencialmente y entendemos, dado nuestro porcentaje de población mayor de 65 años, que necesitamos dar una respuesta a esas familias y a esos mayores que nos las están demandando. Una respuesta segura, sanitariamente contrastada y gradual y flexible como la que este protocolo propone. Confidencial refire un aumento de casos de coronavirus na área sanitaria de Lugo, logo de bastantes días baixando, e pregunta a que se debe este aumento de casos. Non teño esa información de un incremento notable de casos en Lugo. Lugo é unha das provincias con menor tasa de contagio dende o principio da pandemia. Pode haber algunha cuestión concreta en personal sanitario ou en residencias, pero o virus intracomunitario por Lugo é das provincias españolas onde menos circulou ese virus, non? Pero, en fin, non coñezo con exactitude cal é o dato exacto da provincia de Lugo neste momento, pero volvo a reiterar que Lugo é unha provincia das máis seguras desde o punto de vista da pandemia, non en Galicia, senón en España. Se hai algunha cuestión puntual, me enterarei inmediatamente. Y última, la sexta, quiere saber si le parecen bien las palabras de Ayuso incitando a los madrileños a manifestarse en la calle en estado de alarma. Mire, yo no conozco las palabras de la presidenta de la Comunidad de Madrid, sí conozco digamos, la situación de acoso político a una presidenta de una comunidad autónoma que ha intentado gestionar en los peores momentos de una crisis y de una pandemia sus servicios sanitarios a pesar de estar contagiada con el virus. Y también conozco lo que nos dice el presidente del gobierno en las conferencias de presidentes. Llevamos 9. Y siempre dice que el gobierno no entrará nunca a criticar, a calificar o a descalificar lo que estamos haciendo en los servicios de salud, porque somos los presidentes autonómicos los que estamos haciendo frente a la pandemia, siguiendo las instrucciones del mando único. Pero sin los presidentes autonómicos, sin los gobiernos autonómicos, sin los servicios de salud autonómicos, no es posible hacer frente a la pandemia. Yo espero y deseo que esas discrepancias y esa tensión política se resuelva después de que finalice el brote de la pandemia, al menos en Madrid, porque esto es lo que dice el gobierno, con independencia de que después los socios del gobierno no lo cumplan, pero esto es lo que nos dice el presidente del gobierno todos los días que tenemos ocasión de celebrar conferencias de presidentes, que como saben son todos los domingos y llevamos 9, que no son pocas conferencias de presidentes. Muy bien, muchas gracias.